tal, señoras e señores? Benvidos a Voltas co Prato. Outro xoves máis estamos cociñando na televisión de Galicia esta cociña, como lle chaman, en tempo real. Todo o que pasa aquí pasa de verdade, non hai mentira ninguna. A xente queimase, córtase, cae todo polo chan, o aceite, salta yo ao presentador. Estas cousas pasan, é así. Seguídenos, como sempre, en @Voltas co Prato. Aí están penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. En agosto tamén estamos aquí dando matraca, que hai quen decía, no, na televisión vivides de maravilla, grabades, tedes que marchar para cá. Aquí estamos, en agosto. Estades vos na praia, nós, donde? Aquí, traballando. É así, pero nós somos felices co que facemos. Encántanos o que facemos, per todos, Todos somos felices, incluso os cociñeiros. Vámonos chamar. Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Qué contentos, Mira, cómo nos gusta lo que facemos, Mira. Mira que feliz. Mira como lle gusta. Xulio, a esta hora, deste xobre de agosto, cantos pasos levas? Non sei. Antes, cantos dixeches que levabas? 17, 18 mil. 17 ou 18.000 pasos marcaba o móvil a Xulio Mato, De traballo. Non pensedes que anda por aí... Non te paseo como este. Claro, non son os 17.000 que me marca a min por facer deporte. Son os 17.000 de traballo. Na cinta esa de andar, claro, de non avanzar. De andar por arriba abaixo. De avanzar. De andar na cociña, pam, traballando, E aquí detrás, preparando as receitas de hoxe, E para arriba e para baixo, Que gusto. Porque aí tamén conta, non di cantas escaleiras subir e que tamén baixamos. conta os pisos, non? Non. os conta. O meu non, que non é... Non é tan pro. Non, que va, é moi barato o móvil. Bueno, todo ben, non estás cansado? No, todo ben, no traballo estupendo. xeneal, veixote ben? Genial, gracias. Tú tamén estás moi guapo. Os pulsos e unllos ben? Todo ben, Vale. todo ben, non te pases. Todo ben, Xulio Mato, ben. A ver, Lucía, ti cantos pasos levas, non sabes? Non sei, non nos conta, ou se os conta non sei onde miralo. Igual Casi sí que mellor, sí que os conta. Igual sí, verdad. Pero ver do chiringo? Veño. Mima, entón tens que levar tamén pasos á bondo, O se non moitos, porque co tema de vir pa aquí co coche, pero xa che dixo eu que onte sí, Ai. Bueno, supoño que queredes cociñar. Home, Igual os apetece, non? andar xa tivemos. Pois a ver, señoras e señores, que nos trae Mari Carmen de Coristanco. Hola, son Mari Carmen da Igualada. Eu tampouco son moi boa cociñeira, tampouco é dicir que faja moi ben as cousas. Fixe unha empanada de berberechos, comprei 1,5 kg de berberechos, 2 cebolas, un pimiento morrón, piquei eso todo, pocheinas ben pochadas, abrí nos berberechos, fixe unha masa casera, estirei a masa ben encima da mesa, metiño o mexunxe todo o que tiña feito, metiño unha tapa por encima a empanada, cerreina ben cerradiña, e despois batín un huevo, pinteina e metín no forno. Non vos podo dar a prova, porque como estaba a familia toda, pois terminouse hoxe, que eran as festas. Gracias por todo e un saludo por meus netos. Pois un aplauso enorme para Mari Carmen da Igualada de Coristanco, porque eu, así coa música de fondo, teño que dicir que Mari Carmen é unha mentirosa. Por qué? Porque dixo que non era moi cociñeira, pero empezou a decir todo o que facía. Co proceso da empanada, dixen, me cago en Dios, eu non sei ni facer ni a mitad. Non me cago, que ti... Que? Nada. Ti que? Que ti non computas. A ver, que vas facer? Anda. Eu, que vergüenza, Mari Carmen, que vergüenza, que ela utilizou 1,5 kg de berberechos para unha empanada e vou utilizar medio kilo solo. Entón, pa que arromben, vámonos deixar cacuncha. Vas como? Vámonos deixar cacuncha. Como fan en Noia, na Pobra... todo por aí, sí. Por aí adiante. Que a mí encántame. Por qué? Porque dentro da empanada, dentro do forno, cando abre o berberecho... Cócese no seu xugo. No, bota o xugo, empapa o pan de baixo, o pan de baixo está tan rico así. Entón, pan de millo, o sea, masa de millo, con berberechos, a ver se me dá tempo. Ostras, media hora. Ti vas moi forte, Moi forte e a piño fijo. Vai moi forte porque vai facer unha empanada de millo de berberechos con cuncha. Con poquinho de trigo, con moi poquinho de trigo. Mínimo de Simplemente para... trigo. Pa que pegue. Un je ne sais quoi. Pa que pegue. Eso é. A ver o que fai Lucía, porque para superar isto vai non ter complicado, Nin no chiringo decoroso, Eu vou facer os berberechos o estilo de cariño, o sea, o estilo cariñense. A cariñesa, como se di? A cariñesa ou cariñense, xa non me lembro. Non, pero digo que se dirá a cariñesa ou non? A cariñesa. Non sei. Bueno, a estilo de cariño. Que é unha receita maravillosa. Como é? Como son? Non sei non como pode son. haber alguén que non lle guste, porque con pataca frita, cebola e pimento frito A mí se me gusta. e os berberechos. Ostra, é como
como si fuera... A muardesa. Sí, como a polvo a muardesa, un pouco así, pero no, o polvo, pero... Claro, é máis guiso, pero isto é con patacas fritas, pementos, cebolas pemento, e o cebola berberecho. fritido e o berberecho. En mi vida, Na miña vida, Ostras, pero este tamén mola, Non hai que lle sí diga que que Cuidado, non. Sí que mola. Non sei a que estamos xogando, Sí, Lucía. non sei que están xogando os dous, pero estáme gustando como empeza este programa, señora directora. Con quen teño que empezar? Porque agora mesmo dame igual. Con quen ti me Home, digas, co Si cariño. Ca de cariño? Eu digo que sí. Pois, señoras, señores, empezamos este Voltas co prato dos berberechos, marchamos con Lucía Vázquez, veña. Vamos alá. Te pasas el día A ver, vamos a sacando, Ah, berberecho, debes estar. satisfecho. Un hombre debe ser hecho y derecho. Y tú que no te quieres enterar. Vamos a abrir os berberechos. Así nesta tisola, vamos botar así un bo puñado de berberechos. E vamos deixar que se Vamos a abrir así na tixola, no, paga, se paga. abran na tisola, sí, Justo, porque venga. ímolos abrir e ímolos apartar a que a temperen un pouquiño, porque eu vou separar as cunchas do Bueno, a berberecho. ver, home, se así mos botas con patatas fritas todas mesturadas e tal, e van cas cunchas, Claro. bueno, podría ser igual que a empanada, pero... A receita parece non ter falla, pero hai que pasar o tempiño de sacar o berberecho da cuncha. Aí vai. Uf, é que me encantan, de verdade, Teño boa pinta, É que isto é unha cousa, hoxe viñastes vos arriba, O sea, verdad. mira, mira. Buah. Chamádenos, por favor, se queredes ver, probar receitas como esta ou gañar 50 euriños. 881 365536. Ese é o teléfono da Voltas co prato que podedes chamar para o que vos dea a gana. Mira A que- real e a santa gana. Menos, a ver, tampouco que non nos falten ao respeto. Moito. A ti un pouco... Moito. Moito. Podedes dar a punto. Chisquiño, sí. Mira, xa empezan a abrir. Mira, mira, mira. Ai, que ben ule. Oh, oh. Mira como abriron. Biches tal. E atención, porque vendo isto temos que dar unha acuse de recibo, que sempre nos mandades, pois temos que dar unha acuse de recibo a Patricia Bandín. A ver se adiviñas dende onde nos pide o saúdo Patricia Bandín. Dende onde? Como vou adiviñar? Che, boludo. Argentina. Pero de onde, de Argentina? Buenos Aires. Sí, de Buenos Aires, Patricia Bandín, moitas grazas por vernos. Sempre que podes, estamos aquí para ti, para facerche as receitas e achegarche un pouco, bueno, pois a nosa gastronomía, non sei se eres galega emigrada ou non, pero queremos te mandar moito cariño e que cando veñes por aquí, esta é a tua casa. Mira que berberechos, Estes non os tedes en Buenos Aires. É o que hai. Os en día exportase todo. Bueno, sí. Moi Buah, ben. como ulen, Xa casi os temos, só que están casi todos. Falta aí ese. Mira ese como abre, Estamos mira, a- mira. Mira, mira, que bonitos. Bueno, pero abriron todos, non hai un pichao. Bueno, si hai ese aí un pouco. Ese, deixo aí a ver se abre. Non abre, Sí que abre, ó. Sí, ó, Mira mira como abriu. abre, ai, que non abriu. Abriron Xa están todos todos. apartos, Vamos, pois veña. Fora. Por ahora, mientras tanto, marchamos con Xulio Mato e deixamos aquí a Lucía apartándose os berberechos, imos coa coleta de Saidres. Qué pasada eso, Yo quiero una mariscada. Esto, buah, si me veis este fin de semana en Santa María de Arzúa aí, Buah. estaba eu ali, yo quiero una mariscada. Millor non. Era como, sabes? Foi moi épico. Foi epiquísimo. Sí, Ah, buah. Qué pasada, Comisión de festas. Sabes que é o máis bonito? Estás hecho escurrindo a vida entre os dedos. Sabes que é o máis bonito de estar na comisión de festas? Que? Nomear a seguinte comisión. Ai, sí. Sí, é non me precioso. la voz. Claro. Anda. Entonces é o máis bonito, porque están todos, me cago. Eso está guai. Entonces, non vas volver rompernos a cabeza durante meses? No, porque xa non me Mira. toca. Ahora espero liberar 10 anos ou Nin así. a vendernos lotería. Lotería si queres, sí, traio. Ah, tamén vas vender? Pero si queres, traio. Eu quero, que eu xa vou facendo maior. Teño Tens que dar un teño- pelotazo. Teño que asegurar o Ten meu- que dar o pelotazo da súa vida. Bueno, mira, 2 cebolas. Un pimento verde. Vale. Picadiño. Vamos a meter aquí tamén un tomate. E xa teño auga, xa puxen auga a quentar, porque xa sabes que as masas con millo son masas escaldadas, entón temos que botarlle auga fervendo, vale? Mira, aquí teño. Como pesa isto, Atención a isto, porque vamos facer empanada de millo con un pouco de trigo, Mira, pero fundamentalmente... pois é máis ou menos a proporción. 800 de botaches por fora. trigo pa 200 de millo. Ao revés, 800 de millo pa 200 de trigo, vale. Vale. Aí va. Entón, mira, o que vamos a facer ahora con unha culler, vamos a mesturar 2 fariñas. Isto é
Maravilla pura e dura, Listo, mira, aquí un chisquiño de sal. Estades vendo? Pon un poquinho aquelo, porfa. Estades vendo a esencia de Galicia hoxe aquí na Voltas co Prato, Mira, aquí teño, isto vai levar 600 de agua, vale? Como, perdón? 600 de agua vai levar. Vale. Aquí teño 550 para ferver e aquí teño o lévedo, Ah, con 50. claro, disuelto con 50, vale? Que eso vamos a botar aquí tamén. Entón, ahora xa temos isto, xa temos agua a quentar, vamos a deixar aquí as fariñas e vamos picar o tomate que é o que nos falta para a zaragallada, vale? Vale. Está moi fuerte, No, Digo, está moi fuerte o no, a lume. cebola. Ah, o lume, bueno, non sei eu, Pois baixa un poquinho se queres. Eu digo por ti, que a min... Baixa un pouco. A ti estás deseando que me salga mal. No, tampouco. siempre. 7,5, veña, 7,5. 7,5, perfecto. Pois nada, vamos a meter unhos Eu a cortes. empanada quero que saia ben. Si sale mal a empanada, Claro. e despois non a podo comer. A mí a empanada de millo gustame tanto. E hai sitios que a fan tan ben, verdad? Sí. Cal é a tua favorita? Claro, A ver se coincidimos. De empanada de millo. eu que sei, Xulio. A mí esta gustame moito, pero hai unha, a de xouvas. Ah, vale, pensei que estabas falando desde Berberechos preguntándome por sitios, No. Eu Ufa, a de miña xouvas empanada está de moi millo boa, con xouvas. A de xouvas está moi boa. Vamos chamar a convidada e preguntamos cal é a súa favorita. Veña, perfecto. Veña. Va, recibimos cun fortísimo aplauso, espero un aplauso para Mari Carmen de Coristanco. Hola, Mari Carmen. Hola, hola. Que tal, benvida? Moi ben. Arrímate aquí, por favor. Buah, menuda. Vaya recibimento, tiveches, Verdad? Como che aplaudiron aí as veciñas, Con malos veciños veciños? quéreme ben. Claro, que antes... Mira, vouche dicir... Bueno, antes de nada, arrímate un poquinho adiante, por favor. Benvida. E quero que saibas que eres unha mentirosa, E por qué? Porque dixetes no vídeo, non cociño, tal, non sei que... Despois empezaches, É que non cociño, non me gusta... Gústame comer, pero non cociñar. Pero sabes cociñar. Bueno, voume defendendo. Dixetes que a prova non a podías traer porque Porque non comeron me toda. sobrou, porque non me sobrou nada, non podía, para a próxima vez traio. Bueno, para a próxima vez. Próxima. Veña, Xulio, contalle Bueno. como vai ser a tua empanada. Bueno, primeiro benvida. Eu, mira, xa vin que facías ti empanada, pero cun kilo e medio de berberechos. Eu, mira os que teño. Mira que miseria. Es un pouco tacaño. Un pouco... Es un pouco tacaño. Tacaño e cañotas que é o que me trae o produto. O que, ó? Isto é o que fago. O que, ó? Bueno, da igual, porque vamos a facer con cuncha. Ah, bueno, Vale, daquelas vamos- son bastantes. Vamos a facer con cuncha. Entón, medio kilo de berberechos. Mira, aquí teño 2 cebolas, igual que ti. 2 cebolas, un pimento verde, vamos a botar ahora un tomate. Para que se nos faga unha zaragallada. Bien, a mí gustame moito así, con cebola, pimento verde e tomate. Pero vas a meter os mesillóns con casca, eso é o que... Os berberechos, Os vamos a meter berberechos, con sí. casca. Nunca comiche así? Pois non. Buah, pues xa Ostras, verás. pois sabes que na zona, estábamos falando antes, que na zona de Noia, na Pobra, todo por aí, en Boiro, Pode ser. en toda a Barbanza e así. Claro, a Barbanza, pois é moi dentro típico. dentro da masa, entón, a parte da baixo sobre todo, enchoupase con ese jugo do E berberecho que lle queda... quite la casca antes de No, pillar a tapa. cando vas comer, quitas a tapa. No. É para comer con tenedor e coitelo. E cuidado. Sí, cuidado. Para non meter Bueno, yo... Entón, o que vas facendo é abres a tapa, comes o berberecho, sabes, quitas a cuncha e comes o resto. Está moi boa, de verdade que está moi rica, boa. moi rica. Vamos a tapar un pouco para acelerar un Pode ser, pouco porque a con sí, cocción. claro que está ben. Claro. E así que vai ser a primeira vez que Mari Carmen probe Sí, é verdade que sí. unha empanada de millo con berberechos con cuncha na súa vida, aquí na televisión. De millo Na probei, Voltas na de co Prato, berberecho na con Voltas co cuncha, Prato. no. Que Bueno, pues guai. a ver se che gusta. Que guai. Esperemos. Sí, home, sí, eso vai a gustar Bueno, pues seguro. a ver se nos ferve a auga. Mira, vamos a ir botando. Aquí teño xa a fariña de trigo e a fariña de millo. Vamos a Arrímate, botar arrímate, xa. Xulio, vamos a ver un pouquiño. Aquí teño o levedo disuelto, que despois, como llevamos botar a auga fervendo, non fai falta que tampouco que levede demasiado. Neste caso non vai levedar nada, porque non temos tempo. Bueno, pero non das tempo, pero... Vale. Pero o levar a auga tan quente, aceleramos moito o proceso de fermentación. De levedación. Levedación, que non sei como se... Entón, mira, De levedar. vamos a ir mezclando xa. O de levedado, non? O levedado. De levedar. Eso. Correcto. Bueno, pues a ver se nos ferve eso. O sea, vale a ir escaldando un pouquiño, non? Claro, vamos a botar toda a auga de vez. Toda de vez. Sí. Vale, vale. Bueno, Bueno, pois... Tamén. Sí, eso sí. E botaría trigo tamén. Mais ben a fajo de trigo que de millo, eh? Sí. Sí. Bueno, pois eu fago de millo, a mí gusta moito botaría centeo tamén, pero bueno, esta é a receta que está no libro, é a receta da masa Receita de Fanny. das receitas do Voltas co Prato. Da masa de Fanny. Ah, Entón, Vostede lo aí, de xa no Estefanía libro tamén. Colmeiro. Entón, mira. eso xa casi. Bueno, esta é a idea de Xulio Mato. Vamos a ir ver a de Lucía, parece? Vamos ver a de Lucía. Veña, vamos con Mari Carmen, ver a Lucía. Hola, Mari Carmen. Hola, buenas tardes, que tal? Como estás? Moi ben, moi ben. Mira, Mirando aí... eu traio unha receita con moito cariño, porque ademais é de cariño. Jaja. Jaja. Badumps, por favor, aí Está está. máis de cariño, O yo. chiste podía ser de cañotas, de malo. No, porque é o estilo de cariño, home. Da vila de cariño.
Vou facer patacas fritidas. Cando casi estén, voulle engadir pemento e cebola a fritura das patacas. E estes berberechiños, mira que xeitosos, que só os teño aquí abertos, vou empezar a descunchalos porque vou nos engadir tamén despois. Vou sacar o aceite e engadir os berberechos para que se acabe de facer todo xunto. Iso xa me parece mellor. E por outra parte, estou aquí facendo unha rápida e pequena salsa mariñeira. Un poquinho de allo e cebola. Teño aquí este tomatiño que se ve que é bo, este tomatiño, que lle vou engadir xa aquí, fin. Para que se vaya cociñando. Un poquinho de prisel, un poquinho de pementa, un poquinho de sal, un chorriño de viño blanco. Vale, vale. Prato moi curioso Este este, está ben. De Prato moi fariña. curioso E este. vamos a ver que sale de aquí. Este Mari Carmen, que vexo que lle puxeche boa cara, este probacho de unha vez? Sí, Ah, sí? sí. Ostras, os berberechos con patacas fritas, Sí, pemento... sí, sí. Eu nunca tampouco, este non, mira, empanada sí, este non. E que tal está? Está ben, está rico. Non sei, pero aí está rico, verás. A patata dalle un Dai un toque. toqueiro. Bueno, pues mira, vamos... Vai haber un pouco de interés neste programa, Estou falando cunha experta, porque... Vai haber Ai, no, interés no, neste non sou programa, a ver que é o que pasa, porque poden pasar moitas cousiñas na voltas co prato. Vouche pedir, Mari Carmen, que me digas, antes de sentarte, cal dos dous escollerías ti para levar a Coristanco si tivés que levar un así agora? Va! Home, a mí gustaba aquel tamén, por ser unha cousa que nunca Novidosa, comín. novidosa. Que nunca comín. Pero está complicado. Pero preferiría probarlo antes de escollerlo. Vale, pues vale, vou deixar que penses que as túas veciñas e despois chamamos, Preferiría vale? probar antes de escoller, vale. Pues veña, a zona de sufridores. Un aplauso para Mari Carmen, que está con nós no Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Ben de Coristanco. Hoxe cociñamos berberechos, un dos nosos bocados favoritos cando miramos as nosas rías. Sí, o berberecho é un tipo moi popular, pero non sempre foi así. Durante gran parte da historia foi considerado un alimento de supervivencia, que se podía recolectar nas praias para completar a dieta diaria. Pero nas últimas décadas do século pasado, foron entendendo o importante que era este recurso natural e tamén foi aumentando a súa zona. Sí, o noso berberecho adquiriu prestixio internacional e os grandes chefs empezaron a falar do seu increíble sabor e textura e, claro, subiron os prezos. É certo que agora hai moito menos, e na campaña deste ano, bueno, complicouse a cousa especialmente por mor dos temporais do inverno, pero xusto por iso debemos facerlle un arrimo. Se os vedes no mercado, comprade uns poucos e probade as nosas receitas. Se tedes ganas de troula, ide por Baldallo. Ali fanlle festa a vindeira fin de semana. Vamos con Xulio Mato. ¿Quieres mi concha? Pa, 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 pa. ¿Quieres mi concha? Pa, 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 pa. ¿Quieres mi concha? Sí, ¿quieres mi concha? Ya. Esto está, No lo puedes negar. Chacachá. ¿Quieres mostaza? Ya. No lo puedes negar. Como van estas cancionciñas, Sí, a ti todo este rollo... Mi concha. ¿Quieres mi concha? A ver, Jaime, xa, Jaime, si non, vaime matar, vaime matar. Bueno, mira, a masa xa temos toda integrada, vale? Ahora podemos, como decíamos, xa deixamos repousar, vai se nos volver moito máis fácil de estirar. Apagamos. Apago isto. Aí vai. Entón, que vamos a facer? Mira, vamos a separar aquí para un lado. Isto xa, o noso molde xa temos untado con O molde, importante, untalo con aceite. aceite. E agora, vamos estirando. plastilina. Ahora plastilina, isto agora xa é todo manual. Plastilina. Mira, vamos colocando e vamos cubrindo toda a base. Canto máis finiño, pois máis crocante nos vai quedar despois. Que teña, Claro, a ver, porque a min a de millo gustame que teña un pouco de corpo, Pero bueno, vamos a facer finiña. Claro, un pouco, ten que ter un pouco de corpo para que o berberecho Claro, tire o seu xugo efectivamente. e colla sabor, pero tampouco moito para que quede moi esponxo. Claro, para que non nos quede un mazacote tampouco. Aí está. Entón, mira, pois vamos estirando. Como sabes, que pasada, Home, claro, Como xugo, dixeche que o berberecho bote o seu xugo, xugo. Moi ben. non? Sí. Pois mira, o que decías, gustoume o que dixeche nas colas de que se puxo en valor o berberecho, porque era ninguén Demais, daba casi sí, demais agora se demais. puxo. Ostras, agora está o precio da meixa. Oe, que agora a mi má. Pero é que non desmerece nada dunha boa... Un bon berberecho non desmerece nada dunha boa meixa. Para min Mira, ten un está me sabor... dicindo a directora que os dois 24 euros o kilo. Claro, pero... Lucía, pero os 24 euros o son- kilo. Os dois son vos, Os berberechos. 25,50 os. 25,50 hoxe. Ostras, parece que estamos na puxa.
Cada vez máis. Eso sí que é unha pasada. Mola. Bueno, outra cousa que ten que ir ver a xente, ves? Sí. As poxes Hai que ir a ver das lonxas, as poxes das lonxas que molan un Que montón. son unha pasada. Empezan así. Agora xa son moitas electrónicas, xa digitais, pero Sí, cando ves algunha destes... Bonito é cando... Wow, cando ves algunha destes... Mira, estiven o ano pasado en Laxe e vina así. En Fisterra tamén ainda facían así. É unha pasada. É unha pasada. E os Cinco, que non sabemos de que vai, estamos ali como un burro mirando ao tren, Sí, non sabemos o que sí. pasa. Está moi guai, é moi gracioso, é unha experiencia, é verdade que mola moito, velos e velas como fan nas poxes mola moito, moi recomendable. Sí. E ver o peixe que temos. Bueno, e ver o produto, porque ali ves o produto e ali... Iso é unha pasada. É unha Sí, pasada. xa case temos a base, ves? No, xa case acabou o programa. Sí, xa o sei. Menos mal que teño aí un plan B, senón... Que pasa? Que isto depende da nosa habilidade mecánica carmaos. Sí. E a miña xa sabes que non é moita. Que non é a millor, non. No. Non. Bueno, pois mira, casa está, Entón, ahora vamos colocar aquí a zaragallada. Pois é máis difícil a de arriba que a de abaixo, de colocar. Mira, esta está. Vamos pa aquí. Vamos a botar a zaragallada. Mira, podemos facer de dúas maneiras. Escoita unha cousa, hai que pedir á xente que nos mande fotos das súas hortas. Home, é verdad. Tío que che trae unha foto da horta de meu tío, que dá gusto vela, Sí, de que tío, de Pepe? De Pepe, do teu Ostras, amigo. ten unha horta. Ten unha horta... Bueno, a horta dali da casa de Xilleda, non? Espectacular. Eso é un espectáculo. Pois queremos que nos enviades fotos das vosas hortas, Por favor, enviádenos fotografías das vosas hortas. Queremos ver como están as hortas de Galicia nesta semana, xa pasou o 15 de agosto, pero bueno, nesta semana que deben de estar Está a tope. Ainda están a tope e xa pasaron as primeiras festas. E ainda están a tope. O sea que enviade, por favor, fotos das vosas hortas @voltascoprato, vale? Bueno, mira, podemos poñer o ben zaragallada, Sí. berberecho e zaragallada. Para min gusta máis deixar o berberecho para poñelo ahora por riba. Dios. Entón, ahora vamos colocando Vale, por aquí, deixamos aí un huequiño para Xa poder parece cerrar. unha ameixa iso, Eso, cuidado, que... Mira, Cuidado. Vai a berberechado, parece unha ameixa. Cuidado que berberecho, Isto vamos a poñer no medio, mira. Aí, presidindo. Mira, ves, parecía pouco berberecho, pero ao facelo desta maneira vai nos encher toda a superficie. Veña, pois voute deixar aquí e vou marchar con Lucía Vázquez, veña. Moi ben. Berberecho, te pasas el día Sacando pecho, debes estar... Satisfecho. Sí. Un hombre debe ser Que Hecho temazo. derecho. Que temazo. Mira, teño aquí xa... Vou botar a fariña, xa lle botei. Botei a cebola, allo, o tomate peladiño e sen as sementes. Ajá. E agora botamoslle unha culleriña de fariña. Pode ser maicena, pode ser fariña de trigo. Para que? Para darlle corpo. Sí, Sustancia. ligala un pouquiño. Isto vai estar... E agora vai estar- vamos cociñar un pouquiño, Oh, como ule. que se cociña a fariña un pouco. Oh. E vou incorporar un pouquiño, xa como temos aquí, un pouquiño da auga de abrir os berberechos, non? Será o seu. Por favor, chamádenos que eu, de verdad, mándovos un pouco dolor disto. 881365536. Chamádenos, participade con nós, xogade con nós, contádenos historias, cal é a vosa receita favorita. Que facedes cos berberechos? Facedes empanada? Facedes como fai Lucía? Comédelos... Nada, abertos e xa está, plama para dentro. Vos chamade, a voltas co prato e contádenos, como sempre. Aí estamos, para todos e todas vos. Ai, que lle botache un pouco de agua dos Da berberechos? auga de abrir os berberechos. Vai sumando puntos esta muller, E sabes? agora un pouquiño de chup-chup, un pouquiño Demasiado. de prixel, probamos la de sal. Eu teño que dicir que a miña... E aquí xa podemos facer un arroz. Xa. Calquer cousa. Eu pensaba que o tiñas moi difícil coa empanada de Xulio. Bueno, fácil non o teño, Pero teño que dicir que fuches collendo puntos, sabes, pouco a pouco. Fuches calando posicións. A ver. Eu Na penso que Liga esa dos empanada Berberechos ten moi bo extraordinarios. aspecto, Que gran programa sería ese, A Liga dos Berberechos extraordinarios. Sexa como for, o seu público vai salir de aquí moi ben comido. Sí, vai salir... Uf, Ten moita fama, din. mi má, A ver, vou probar de sal. Tá bo. Tá bo. Dixo, tá bo. Vou dar aligerar un poquinho máis, porque ainda vou Vai facer seguir, non che chuchu. queda hoja de Queres berberecho. probar? No. Non, xa lle botei a hoja de Humidity, berberechos. humidity.
Estás seguro? Fíome de ti, completamente. Vamos a ver cómo vai isto, a ver se podemos a escurrir botar Mira, as os patacas ya berberechos. están feitiñas, mira. Oh! Bueno. Veña, vou escurrir. Bueno. Vamos a escurrir o aceite e despois deixamos solo un pouquichiño para que se acabe. Paréceche? A min pareceme todo ben, hoxe xa que máis me dá todo. Con todo o que te desei xa hoxe... Vamos ver como facemos. Continuo. Que faz, muller? Espera, que te axudo con isto. Para. Ai, gracias, cañotas. Para iso estamos... Este aceite que faz con el? Para que che caen os pimientos para aí diante. Ese aceite despois eu guardaría para facer o seguinte Queres máis, sofrito, ou porque non? ese aceite Non? agora... Así, espera, así. Vale, che ben, non? Para facer o seguinte Isto sofrito, sigue quero a dicir. tope. Incorporamos os berberechos, e agora que pasa? Berberecho. Che. Buah. Pedazo prato, chaval. Enterro ten sabor e profano tu tumba, En serio, Qué barbaridad. Jesús. Que burrada, Buah. Jesús, Dios mío. Buah. Agora Estou vamos a flipando. deixar aí outro pouquiño para que os sabores todos se unan. Vamos ir con Xulio Mato. Porque... O sea, non quero, pero teño que ir, obrigo a directora, vale? Estaba moi ben aquí eu. Pero claro, ves por aquí, meca! Unha empanada de millo con berberecho con cuncha. Entón, que fago? Yo quero unha mariscada. ¿Qué pasa? Que temos o problema que temos sempre con millo. Que problema é con millo? A ver. Está dicindo a directora, levanta un trociño para ver a concha. Pois xa me complicado. chinchou. Vamos a ver, Mira, ves. Aí está. A ver se pode ver. Vamos a deixar aí para que se vexa. Está quietiño que van a enseñar, aí. Vale, e agora, pues, como sempre, que facemos un tipo de unha empanada deste estilo, Isto simplemente é vamos a marcar. para que Mari Carmen saiba que sí que levan cuncha dentro. Vale, para que Mari Carmen diga, sí. E agora vamos a facer as marquiñas. Isto que se ve todo isto, que se ve feo así, porque son todo como se fora unha empanada Frankenstein, non pasa nada, que o forno, sempre decimos que o forno repara un montón de erros, Vai me dar unha volta, hoxe. Entón xa verás despois, o que se trata é que unha vez que se faga, o propio berberecho nos levante un poquinho a tapa. E logo agora que fago contigo? Pois non sei, hai que ir ao fondo, pero non teño apuro con ir ao forno. Porque xa o forno... Porque hai algo no forno está xa, ocupado o que forno. necesito que este un poquinho quente. Está ocupado o forno. Pero ahora levaríamos ao forno a 180 graus 45 minutos. 180 graus, 45 minutos no forno, nós marchamos falar con Mari Carmen de Coristanco. Vamos co público de Valdes Comprar. Ai. Que dilema, que drama agora, Por cal te vas ti? Eu teño un problema, o sea, tería, se fora ti, agora mesmo tería, vamos, unha cruz en riba. Eu tamén, porque apetece-me probar a das cunchas. Claro. Pero eu ten moi, o que fixo ela, ten moi boa pinta. Que sabes que pasa? O que fixo Lucía, xa sabes que vai estar bo. Sí. Porque ti xa o probaches. Entón dis, xa sei que vai cumplir as expectativas. Pero claro, a empanada de A do berberecho... outro hai que mirar e... Nunca te acostarás sin saber unha cosa máis. Carmen, a que non cociña, di. Non. E estás aí querendo baba mirando aí para... Está o que me está Porque comer sí que dando che ganas de gusta. comer. Claro, comer sí que che gusta, como dixeches ti. Bueno, mira, eu sabes o que che podo ofrecer. Podo che ofrecer ir velo. E despois probalo. Vale, pues xa me parece ben, Pois veña, vamos con Xulio Mato, que está o forno de Xulio Mato, mira para aí. Vámonos. Veña. Vámonos, Un Tairo. aplauso para Mari Carmen, que está con nós, no Voltas Comprando a televisión de hoy. Vamos con Xulio, tire para aí con Xulio. Ábrelle aí o forno, Mari Carmen, ábrelle aí o Isto é o que forno. meteríamos no forno. Ábrelle aí, ábrelle aí. Abre, Mari Carmen. Ai, que boa pinta. Ai, que boa Como pinta. hule, Abre, vai ser todo que... Non o podedes ver este que saquemos. Non o podedes ver este que saquemos. Eso. Más que nada, por si non, bueno, nos cae. Si non, Aí unha lo está. sorpresa. Aí vai. Me Aí lo está, mira para aí. meca. Que boa Cuidado que pinta queima, ten. Está me hombre, tardando o aplauso para isto. Bueno. Un ver, se temos aí, quitamos a tapiña. Está. Me xunxe aí. Está, claro, molla o mexunxe, queda. Entón vamos cortar un trociño a ver como
Que tal como Boa campa? pinta. Home, Mari Carmen, eu... Eu le Eu ben, non pensaba. Ti sabes que a xente de Iora quería ser ti. É que tiñas que pasar por ali a fuente así para que probaran. Despois, damos despois, ó. Ahora que aguanten un pouco. Bueno, pero pasas por ali, van cuyendo. Ahora que sufren un pouco. Vale, bueno. E despois Ahí ella... está. Ahí lo está, mira. E di, ahora que sufren un pouco, e di ela, vale. Que remedio. Que remedio. Ahí está. Que chaval. Guau, Señoras, señores, un super aplauso para don Xulio Mato. ¿Tienes ahí? Moi ben. Mira, cara. Entonces, levantamos la tapa e vamos ter, se levantamos la tapa vamos ter aí todo mexunxe, ves? E vas levantando e vas tendo todo mexunxe. Todo iso Guau, hacia dentro. ves? Si non ten sei por sabor qué- como pinta, está Non sei por qué, maravilla. pero non se pasan os berberechos. Non se pasaron os berberechos, quedaron ben. Pois vamos ver de Lucía Vázquez. Veña. A Vamos ver, alá. Lucía, a ver, o teu xa me dá boa pinta, pero bueno. Vamos a ver se me quedou. Quería quedar polo menos un poquinho douradiño por zonas, por abaixo. Eso ten que estar moi bien. Vaya problemas vamos ter Que con hoxe. eso dan ganas de meter dos huevos fritos. Verdad? Sí, verdad? Cimbrarlle dous ovos, como dis ti. Cimbrarlle dous ovos ou Cimbrar- tres. Que dous foron ovos. as semiñas solo. Se son M3, Es un L, dous e medio. Dous. Dous e Se medio. houberas avisado, traíache. Verdad, está Ai, jalindo. hombre, Senses que nada. maravilla. Claro, porque non lle gusta nin cociñar, nin lle gusta No, ter gústame caliñas comer. na casa, nin lle... Tes horta? Teño. Nin lle gusta a horta tampouco. Pequeniña, Sí, que pos? Pois mira, neste momento teño tomates, pimientos, teño repolo, teño puerros, as zanahorias, pouco valen. Saíron, non? Pouco valen, saliron pero Va. moi pequenas. Pois mira, vas ter a sorte de probar isto de Lucía Vázquez, así que tamén lle vamos dar un super aplauso a Lucía Vázquez. Ostras, impresionante, creo, Mari Carmen, que vamos ter a sorte, vas ter a sorte de poder probar. Vamos para lá? Pero non teño que decidirme, verdad? Sí, vas ter que é así. Vamos para ali, anda, vamos para ali. Vamos con Vamos Mari lá, Carmen para a vamos mesa de lá. probado. Aquí á esquerda, Esto aquí. Mari Carmen de Coristanco, unha das terras da pataca. A terra da pataca. Bueno, hai varias, en Galicia. Bueno, pero ali é unha. Bueno, por eso, unha das terras da pataca. Non Ali me quero é a meter terra en da historias. pataca. Bueno, non te metas en líos. Pero é que eu teño a miña familia política de Xinto, de Bueno, Vilar de Santa de Limia, claro. No lío xa se meteu. Non quero meterme en líos. A Limia tamén é da pataca. A Limia A e Limia Coristanco tamén. son da pataca, os dous. Patacas, E a Limia además e en Coristanco. Coristanco, agora en setembro temos a A festa festa da pataca, correcto. Hai que vir. Que Pois, día de que septiembre? día é? Sábelo. O terceiro domingo de mes. Terceiro Terceiro domingo. domingo. Ai, que vai ser o meu aniversario, É o teu- temos que celebrarlo en Coristanco. Pode Pois ser. veña. Bueno, pois, Xa te verei Mari por aí. Carmen pode ir probando as dúas receitas do a voltas co prato. Voume vas- decidir primeiro por Lucía. Vale? E vas ter que probar as dúas e despois coller quen gaña, acórdate. Quente, Ese é o que está problema, moi coño. quente. E a ver se nos chama alguén, que temos que repartir 50 euriños, Pero damos, Recordad. que os levo eu. Sí, home, claro. O eu. Prova, leva, xa sabedes, A ver, vamos ir a Bayona. José Antonio, que tal? Boa tarde. Hola, Cañosa. Que tal, como estás? Bueno, yo bien, ¿y tú? Bueno, pois aquí andamos, un día máis, un día menos, xa sabes, ó. Un día máis traballado, un día menos para a xubilación. También es verdad. Home, claro, sí. Co que leva cotizado. Mira unha cousa, gustan os berberechos? Sí, efectivamente, sí, sí. Sí, pero queres máis de berberecho ou de ameixa? ¿Cómo? Si eres máis de berberecho ou de ameixa? No, berberecho, posiblemente. Ves, berberecho, Moi é que, ben. Eu tamén, é que o berberecho está bo. tamén. Está bo. Pois veña, vamos coa pregunta, a ver se acertas. 3 posibles respostas, unha é correcta. Cal destas vilas é famosa polo seu berberecho? A. Silleda. B. Padrón. Ou C. Noia. La A, creo. A ver, A ver, espera. penso espera. ben. Ai, Silleda, Vamos a penso ver. ben. Silleda non ten mar. No, no. Ah, perdón. No, si llega, no. Padrón. Dame una pista, por lo menos. Padrón ten pimientos e Noia ten... Ten berberechos. Moi ben. Vale, pues vamos a marcar esa, Noia, por si esa, a ver, acaso. Vamos a marcar esa. Vamos a marcar Noia. Noia, un aplauso para él, que leva 50 euros. Vale, gracias, Cañosa. Bueno, José Antonio, mandamos un bico grande, gracias por chamar. Igualmente, gracias. Chao, chao, hasta luego. Chao. Chao, chao. E agora é o momento de Mari Carmen, que está aí prova que prova, pero Mari Carmen ten que dicir quen gaña ou a voltas co prato dos berberechos. É un problema, pero... Ah, xa é un problema. No. Pois,
Tenemos que dicir, temos que darlle paso ao telexornal. Está aí. Don Xulio Mato, coa empanada de berberechos, aí está. Con Cuncha. Señoras e señores, nos marchamos. Tienen coa actualidade co telexornal. Serán, vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión do Berberecho. Chao.